porque vamos a leer un manifiesto e non temos megafonía. Bueno, primero de nada, agradecer a todos e todas a vosa presencia hoxe aquí. Como sabedes, hoxe en toda España e máis de 100 cidades e localidades e vilas e povos como este estánse celebrando manifestacións en defensa do sistema público de pensión, polo noso futuro e o futuro dos nosos fillos e dos nosos netos. Vou vos ler o comunicado. Manifesto en defensa das pensións públicas. Ante o incesante cuestionamento interesado ao que, dende diversos ámbitos, se está sometendo ao sistema de seguridade social e, por tanto, a viabilidade do sistema público de pensións, o recén creado Colectivo de Pensionistas de Valdeorras, xunto con Comisións Obreiras e outros colectivos sociais e outros que se queiran integrar, iniciamos unha campaña de movilizacións